Desta xornada. A primeira diríamos que foi unha parte un pouco máis académica e agora empeza, pois, a parte máis propiamente musical, artística, que esperamos disfrutar xa con outra actitude anímica e emocional. Ben, eu aquí estou simplemente para acompañar a presentación, pois, dunha serie de partituras inéditas ata hoxe de Carlos López García Picos. É un corpus que ten a súa coherencia, dubidamos, non, de que publicar, non podíamos publicar todo, por razóns obvias, e entón, bueno, pois decidimos centrarnos neste corpus que son as obras para violín, violonchelo, que, insisto, son a colección completa. Sí, e que nos parecía, bueno, pues que tiña unha certa coherencia que nos permitía deixar, digamos, un traballo feito para os que veñan detrás, non? Futuras investigadoras, musicólogos e musicólogas e demais. Ben, como saben, o Consello da Cultura Galega non ten unha liña editorial constante de publicación de materiais musicais, pero sí que, digamos, fai achegas puntuais desta natureza que forman parte do seu mandato estatutario de ampliación, digamos, do noso patrimonio documental, non? Patrimonio documental entendido pois, do xeito máis amplo que se lles ocorra, e neste caso o noso patrimonio musical e musicolóxico. Polo tanto, nos últimos tempos viñemos facendo algunhas achegas neste sentido e unha liña de traballo que queremos manter, na que para nós é moi importante, pois, a colaboración, o asesoramento e as complicidades que mantemos, pois, con determinados sectores da música galega, bueno, que para nós son unha referencia, non? Agora quero agradecer unha vez máis a colaboración do Departamento de Música da nosa Facultade de Historia da Universidade de Santiago, neste caso, pois, da Asociación de Compositores e Compositoras Galegos, bueno, que son compañeiros de viaxe que nos permiten chegar con garantías a bo porto. E tamén, naturalmente, quero poñer en valor o traballo de edición, non? O traballo de transcripción e de edición que moitas veces, visto dende fora, pois se minusvalora, valórase pouco ou simplemente non se percibe que é ese traballo, non? Bueno, eu non sei nada de música, moi pouco, pero como filóloga, pois sei que ese é un traballo fundamental e imprescindible, non? Que é un pouco como os alicerces sobre os que despois podemos erguer os edificios hermenéuticos, e creo que no caso da música pois debe ser así, debe ser unha boa partitura o alicerce que nos permite despois gozar dunha boa interpretación. E aí, pois, o Consello de Cultura Galega congratúlase de poder contar sempre co compromiso incondicional do profesor Joan Trillo, da súa sabiduría, da súa escrupulosidade á hora de transcribir e de editar, e, como digo, confiamos plenamente del, nunca vimos esa confianza defraudada, sino en todo o contrario, e nesta ocasión, pois sucedeu o mesmo, non? Tampouco quería deixar pasar aquí o apoio editorial prestado a este traballo, como a outros traballos musicais que son edición do Consello da Cultura Galega, pola técnica do Arquivo Sonoro de Galicia, que é un dos arquivos do Consello da Cultura, Cristina Pujales, que, bueno, pois tamén como coeditora ou como apoio editorial me parece que sempre traballa moi ben, creo, co profesor Joan Trillo e que efectivamente é unha das responsables de que hoxe teñamos estas partituras nunha edición tan bonita, tan coidada nas nosas mans. As partituras témolas en papel un pouco a modo testemunhal, pero hai unha edición digital de acceso libre na web do Consello de Cultura Galega para todas as persoas que queiran disfrutar e facer disfrutar os demais da música de Carlos López García Picos. E agora, pois, voulle pedir ao profesor Joan Trillo que nos explique un pouco que é este material, cal é a súa natureza, que atopou el ao longo do proceso de edición, antes xa de pasar, como decíamos, a ese broche musical que nos permitirá escoitar dúas pezas do compositor. Ben, o primeiro, quer dizer, o primeiro cuidado, lógicamente, dun editor de partituras musicales é pensar no intérprete, quero dicir, que a partitura sexa funcional para que logo o intérprete ao tocala teña a maior facilidade posible, tanto de leitura como vamos, de adaptación do texto. Lóxicamente, tamén neso entra a maquetación. Hai tradicións na edición musical que se siguen conservando e, por exemplo, así como nun texto a última páxina dun capítulo, por exemplo, pode non estar completa, pode simplemente ocupar media páxina, un tercio da páxina, nas partituras musicais normalmente a última páxina está completa, non? Entonces eso significa que a hora de maquetar a partitura tes que distribuir os compasos, os sistemas para ocupar todas as páxinas até o fin, non? Ou ben, se podes aforrar unha páxina, concentrar os sistemas nas páxinas anteriores, que non sempre é posible. O sea, entón, eso é unha cosa que tens que facer á hora de elaborar cada unha das pezas que vas a editar. Feito, veredes que todas as pezas empezan na cabeza dunha páxina. Pode ser na esquerda ou na direita, pero e todas acaban no final dunha páxina. Con respecto concretamente a García Picos, eu diríavos a que todos tendes na man unha copia do libro, que lle unha ollada á páxina 21, e aí vedes a grafía de García Picos. En xeral, a súa grafía é moi clara, quer dicir, non dá problemas. Os problemas ven normalmente de cousas moito particulares, como por exemplo determinados signos que non son habituais na interpretación musical ou na grafía musical. Por exemplo, no primeiro sistema vedes que o primeiro grupo de notas está atravesado por unha línea oblicua, que é unha línea que el explica que é para indicar que esas notas deben ser executadas o máis rapidamente posible. Bueno, isto no, neste caso non dá maior problema porque os programas de música ten posibilidade de facer ese tipo de liñas. Como vedes, a escritura das notas normalmente é clara, precisa, non dá problemas. Mas en algunhas das páxinas a veces sí había dificultade para interpretar unha nota que non estaba moi claro se estaba no espacio ou estaba na liña. Mas eran casos concretos, casos pequenos, non sempre problemáticos. Logo, por exemplo, se dades unha ollada, 3, 4, 5, 6, o sexto sistema, vedes, despois das dúas primeiras colcheas, das dúas primeiras notas, hai unha especie de mordente que non está nunha liña nin nun espazo, simplemente é unha especie de acento agudo que el explica, non aquí, pero sí, bueno, explica aí abaixo, que para indicar o máis grave posible desa nota. Claro, neste caso, no caso do violonchelo, pois sería o do natural, o máis grave posible. Pero claro, eso tamén depende das notas ás que está ligada despois. Entón, ese tipo de grafías si dan problemas porque nos programas de música non existe esa grafía, entón tens que inventar un diseño e tal. Mas, en xeral, xa digo, non houbo maiores problemas. E, por outra parte, tiven a axuda fundamental de tanto de Javier como de Marieta, que me axudaron a correxir as partituras, por lo tanto, éramos pois seis ollos a revisar e precisamente naqueles puntos nos que a veces no, había notas confusas ou signos confusos, pois o feito de sermos tres a revisar axudou moito a decidir cal era a nota correcta. E penso que é todo o que posso dicer sobre este caso, sobre esta cousa. A engadir simplemente, éramos máis ollos, Joan. Tamén estaba Teresa revisando e tamén Alex, ao final estivemos varios porque é complexo transcribir todo isto, sobre todo porque hai algunhas destas obras que son da etapa final, finalísima de García Picos, onde esa escritura xa non era tan clara, non? Eso seguro que se notaba, non? Eses anos finais nos que, bueno, a idade, un principio da enfermidade. Pasando simplemente xa a parte musical, no programa figura as dúas obras que se van a interpretar. A primeira delas é Canto Elexíaco, que é unha obra para violonchelo só, e que leva como subtítulo Homenaxe póstumo a Eduardo Blanco Amor. Ese Eduardo Blanco Amor do que antes falábamos, o que a testemuña, non, de Neira Vilas sitúa como o organizador dun crowdfunding ali naqueles anos difíciles para que García Picos puidese viaxar, non, a París. E despois, a segunda obra que interpretaremos é para violonchelo e piano. Incluímos nesta edición as dúas únicas obras que ten para violonchelo e piano porque nos pareceu unha forma de cohesionar este volumen, non? Violonchelo e piano solos, pero no caso de violonchelo tamén dúas obras que inclúen piano, non? Esa obra é Bocetos Sonoros, que está dedicada ao amigo e gran artista Isaac Díaz Pardo. Paso simplemente a presentar a Teresa, antes de que desplacemos un pouco isto nun minutiños para preparar todo para o concerto. Teresa Morales Diego, nada en Salamanca, terminou os seus estudos de violonchelo no ano 2006 no Conservatorio Superior de Castela e León, na clase de Aldo Mata. En 2007 becada pola Fundación Fulbright para a realización dun máster de interpretación na New York University coa profesora Marion Feldman. Ato 2009, ano no que remata os seus estudos en Nova York, combina o máster co traballo de profesora asistente na propia universidade. E durante a súa formación pertenceu a orquestas novas como a Jonde e a Eullo. Dende o 2006 ata o 2019 traballou asiduamente como colaboradora na Orquestra Sinfónica de Galicia e a Orquestra Sinfónica de Castela e León. E ocasionalmente noutras orquestas como a Sinfónica de Tenerife, onde traballou con directores como Dimas Slobodeniouk, Jesús López Cobos, Lorin Maazel, Lionel Bringuier, Tom Kutman, Richard Edgar, Leonard Slatkin, Neville Marriner, Klaus Mäkelä ou Gustavo Dudamel, entre outros. Dende o 2013 é membro integrante do grupo de cámara didáctico Arcos Iris, co que realizou múltiples concertos por toda Galicia. Ademais, ten colaborado con diversas agrupacións camerísticas como o Grupo Instrumental Século XX, a Orquestra de Cámara Vint Ensemble, Zoar Ensemble, a Orquestra de Cámara Galega, a Orquestra de Cámara Mulleres da OSG, Galdós Ensemble, Orquestra de Cámara Madrigalia ou o Ensemble BCN 216, entre outros. Na actualidade é profesora do CEMUS San Viaño de Ferrol, onde imparte clases tanto de violonchelo como de música de cámara. Pasamos a. Pois empezamos. Nos sentamos mejor Queres que y nos movamos? pasamos, sí, yo creo que sí, mejor.